Querido Paco, Ben, boa tarde. moi boas. Como estás? Sei que andamos purulando, Rolando, non xe te vexo. traballando para sacar un periqueiro moi de Campos de Tercia. Paco, como comeza a túa aventura como artesán? Bueno, a idea, non só miña, senón todos os críos, era chegar a ser periqueiro. Entón necesitabas unha careta, necesitabas un traxe, vime na necesidade de ter que facer unha careta. E xa de uns 15 anos ou por aí, máis ou menos, pois fixen, empecé a facer as miñas caretas á miña maneira, é dicir, son totalmente autodidacta de elaborar unha careta. E cando me xubilei, pois dixen, vamos a dedicar a isto que tira tanto por min e que disfruto totalmente con cada unha delas. Pero non sei se calquera pode ser peliqueiro. Un momento en que calzas a careta, transformaste. A careta, o traxe, absórbete, adúcete. Entón pasas a ser xa peliqueiro. Esta é a careta que levo eu, non? Desde hai, pois, 30 e pico anos. O cabaco está feito en madeira de amieiro, por lateral leva esta barba, que en principio sería unha barba de lebre. Actualmente pois, metemos o que podemos, o lebre, o cuello, nada. Antigamente non tiñan estes protectores que poñemos agora. Para que non fagan dano. Exactamente. A parte de arriba, este aluminio actualmente, antes era de lata ou incluso algúns de lata galvanizada, que que usaban a Dios. Na parte de atrás leva un coiro de badana e unha piel que é o que dá o nome de peliqueiro, portador de pelica. A importancia da pintura. Por que todos teñen algún motivo animal? Hai nos florais, hai nos astrais, todos os elementos que participan no entroido están moi ben sellados coa terra, co firmamento, é dicir, co vivir de cando aquí éramos agricultores, gandeiros, cando vivíamos desto, da terra. Paco, isto é algo que lle transmites aos cativos? Ensinei os aquí o que é a careta da miña neta. Ela xa saiu comigo de periqueiro, miña filla tamén é a que pinta a maioría das caretas que fago. Por imitación, por devoción, por todo, sigue, non? E seguiremos con el mentras se poida. Pois ogallá que sexa por moitos anos, Paco. Para Para min é un placer igualmente maravilloso estar hoxe aquí e isto transmíteme pois paz, tranquilidade e sobre todo país. E aquí estades na nosa casa. Maravilla de agasallo que nos fixo Paco de abrir as portas do seu obradoiro. Eu non sei se o soño dos rapaces de Laza é ser peliqueiros. Imos preguntar a María e a Rosita, que son dúas entroideiras de categoría que nos van a mostrar hoxe o traxe do peliqueiro. Moi boa tarde as dúas. Boa tarde. Para vos falar de entroido é falar de algo máis, non é algo especial, é algo moi elevado para toda a xente de Laza. Bueno, o ano non hai anos se non hai entroido. Claro. O ano pasa todo polo entroido. Todos os lazanos estamos esperando entroido, además é un pouco un feito social total, non? Todo o que, aunque o entroido é unha parte moi concreta do ano, introduce todo o ano as cousas cara entroido, non? Bueno, e ademais un evento moi familiar, sobre todo para unhas cantas e familias de Laza que xa existe como esa remuda xeracional e que están moi implicadas ano a ano nesa festividade tan importante para vos, non? Bueno, implícase toda a xente, porque ali xa desde pequenos, como se vive nas casas, pois desde pequenos xa van... Xa dende o berce, casi, non? Claro, xa van collendo as costumbres e xa o van vivindo.